Seu goberno. Vostedes inventaron unha modalidade totalmente diferente cando gobernaron, que era a de apoiar e censurar ao mismo tempo o goberno, que naturalmente dependía de que grupo falase e a cal se refería, e que levou á conclusión para a cidadanía galega de que había dous medios gobernos que nin por xunto nin por separado eran capaces de gobernar a Galicia. E despois, entrando xa en esta cuestión, permítanme tamén sair ao paso da superioridade moral que se atribuyen vostedes cando falan de cultura. Oiga, eu entendo que na sede parlamentaria cada un defende a súa ideoloxía, defende os seus principios con absoluta legitimidade, e eu entendo que se debe facer con absoluto respeto. Dende a dereita, alguén falaba de que existía un concepto cultural do goberno. Eu entendo que os gobernos non definen os conceptos culturais. O concepto de cultura está por riba de calquera goberno. O que farán os gobernos será aplicar as medidas encamiñadas á defensa da cultura en función das prioridades que determinen, pero non creo que haxa un concepto de cultura da dereita superior ao da esquerda, nin da esquerda superior ao da dereita. E falando desta superioridade moral que se atribuyen e que moitas veces nos recriminan de que se dicimos unha cousa facemos outra, oiga, aplíquense vostedes o conto en relación con este mismo tema. A colección de Benino Eiriz está en A Liga del Infantado dende o ano 2001. Durante os 4 anos de goberno do bipartito non fixeron vostedes absolutamente ningunha xestión para reivindicar o que agora mismo reivindican con énfase total e absoluto. E despois, en canto ao posicionamento respecto da iniciativa concreto, oiga, aquí non vimos a valorar a importancia do patrimonio e da colección de Benino Eiriz, que a poñemos totalmente fora de toda dúbida. Evidentemente, no seu conxunto ten un valor extraordinario, con independencia de que en casos concretos unhas pezas podan ter máis ou menos valor. E tampouco estamos aquí para facer discursos antropolóxicos, señor Ron. A nosotros se nos pide que nos posicionemos sobre o contido da iniciativa. E mire, o primeiro punto nos falta de que impulsemos a actividade da Xunta a algo que entendemos que é o fundamental se se trata de unha colección privada, é poñerse en contacto cos responsables, cos titulares de esa colección. Pois ben, eso xa se está a facer. Xa fai varios meses que a Xunta de Galicia e ademais a nivel dos máximos responsables da Consellería de Cultura está mantendo conversas e negociacións directas coa familia de Benigno Eiriz para a información que teño é esa, e salvo maior autoridade que me desacredite, a manteño en este momento. E, lóxicamente, o que se trata con esas conversas pois é asegurar o fundamental, que é a salvagarda da colección. E, lóxicamente, do resultado desas conversas virán as actuacións concretas que se poderán ir realizando en función das circunstancias. E, precisamente por eso, señora Pontón, tampouco podemos aceptar o punto segundo, en donde unha cousa é impulsar o goberno e outra decirlle como ten que actuar en puntos concretos do seu ámbito competencial. Non lle podemos dicir ao goberno como debe abordar a negociación coa familia de Benino Eiriz, nin tampouco lle podemos impoñer á familia o que vostede dice aquí do traslado ao lugar adecuado, a catalogación, o inicio da xestión museística, porque apuntaba o señor Camaño, é certo que nestas coleccións de índole de titularidade privada moitas veces se chega a acordos satisfactorios e importantes. Tamén é certo que ás veces se plantexan problemas de extraordinaria importancia. Aí ten o caso, por exemplo, do legado de Miguel Hernández ou moi recientemente, e aquí moi cerca en Lugo, o da familia Álvaro Gil, co patrimonio depositado no Museo Provincial de Lugo, que eu non digo que este sexa o caso, e ogallá que non o sexa e se poda chegar a un acordo satisfactorio. E respecto da terceira petición que nos fai, señora Pontón, tampouco a podemos admitir. Plantexarnos agora un espazo museístico novo, que xa é complicado leválo adiante en etapas de bonanza económica, e ben ve as feroces críticas que se están a suscitar con moitos desos espazos que xa se puxeron en marcha, que trouxeron as consecuencias que trouxeron, facelo agora en plena situación de crisis nos parece que é unha cuestión que habrá que estudiar con tranquilidade e con determinación, que non están os tempos efectivamente para o gasto de recursos e non vamos a falar de actuacións concretas que vostedes mismos censuraron en outras ocasións. Polo tanto, o noso posicionamento é contrario á iniciativa formulada pola señora Pontón. Gracias, señor Bamonde. Réplica para a señora Pontón. Moitas grazas. Eu, señor presidente, alégrome que nesta comisión o regulamento, pois, se interprete de maneira flexible e ahora todos os grupos vamos a poder reabrir debates sobre temas, non, que xa foron tratados. Creo que é unha boa maneira de aplicar o regulamento. Tamén creo que o señor Fariñas debe estar preocupado, dado que o señor Vaamonde lle emenda plana, porque vostede non defende adecuadamente a posición do Grupo Popular en materia de cultura. En todo caso, nos aquí ninguén falou de ningún tipo de superioridades. Creo que o único que fala e que se delata é o señor Vaamonde na defensa da súa iniciativa. Falamos de un problema concreto, que, mire, creo que por respeto ao que representa a historia e tamén a familia que está nunha situación desesperada, vostede se debería de ter que informar un pouco mellor. Primeiro, porque creo que é importante o valor dunha colección, porque eu, se non houbera informes técnicos, e neste caso de persoas que se dedican desde un punto de vista técnico a isto, que valoran a importancia dunha colección e que din que ten unha relevancia para a nosa historia colectiva, pois non traeríamos aquí un tema destas características. Segundo, paréceme demencial que teñan vostedes esa obsesión co bipartito, porque, mire, o problema de que a colección este desafiuzada e que teñamos a oportunidade de traela ao país, de que retorne ao país, é unha situación que aparece agora, non aparece antes. Se antes había un convenio, se estaba cumprindo e a familia estaba de acordo, pois efectivamente, cando hai as oportunidades é cando un goberno ten que actuar. Por lo tanto, a situación créase agora, non.